Cando acordei, estaba na miña cama. Sentada nun tallo, preto de min, atopábase a madriña. Non tardou en aparecer tamén miña nai. Falábame con moito agarimo e aloumiñábanme, pero eu sentía como un transpiramento, como se tivese o corazón fendido, esmagado. Xa non me doía o corpo, senón a alma. Doíame que o Señor levase a metade do que collemos, e enriba, a máis de pagarmos as curas de Manolito, que me castigasen diante dos seus fuciños para andar ben con ele. Fala, meneno, onde che doe? Balbino, non sei se están, di algo. Pero eu calei, revireime para a parede e calei, fóronse. Non quixen probar bocado en todo o día, nin saín da cama. Pola noite supuxen que falarían de min. Despois de cear, sempre conversan das cousas acontecidas na xornada. Fume a donde está a unche da roupa. Ali arrimei a orella a un burato que deixou un nó de piñeiro maso nunha táboa. E soubeno todo. Souben que non tiñamos cartas para pagar o lerio de Manolito, que custaba máis de 3.000 pesetas. E tamén que o señor falara de botarnos. Dixeron que eu era a causa daquela malafada e estiveron de acordo a mandarme servir. Dese xeito, desprendería a comer o pan que o demo amasou. Non quixen saber nada máis. Tiña fame e doíame o corpo todo, pero argallei a fuxida para aquela mesma noite. Que hora sería? Non sei ben. Era noite peche. Collín o traxe novo, os zapatos, o peto de barro. Fixen un embrullo con todo e despuxen a liscar. Abrín vagorosamente o tabuleiro. Saín ata o tiñado, pero de riba da villa, ata chegar ao bacelo gordo. Nun tristrás boteime o camiño. Cando abriu o día, eu xa pasara os alargos e o codesaia. Sen pasalo, ia cara ao loxo, onde está a servir miña irmá Celia. Estivera ali 2 veces e lembrábame ata dos atallos. Celia sorprendeuse coa miña chegada. Conteille todo. Ela tamén me falou de cousas que eu non sabía. Cando sexas máis home entenderás mellor este leiro, díxome. Contoume que tamén ela fuxiron a mañá. Diz que a vira o papai roando con mozo, no resío. Mallou nos dous cunha vara. E que pensas facer? Preguntoume. Veño servir, se hai que me queira, díxeme. Ata que, voltas arriba e abaixo, vin parar a casa do ladeiro. O que son as cousas. Todo por terlle afitado coa pedra a Manolito. Por terme a reposto unha vez. É como cando se queima unha casa porque brincou unha muxica a manllar.